espazo vou viaxando. Dou mil chimpos, coñezo planetas, vexo mil estrelas, saúdo os cometas. É tan fascinante ser un navegante. Tras mil voltas dentro do foguete, dime no teu cuarto sendo un xoguete. Os Axóuxeres. Globos. Aquí temos dous globos alongados de cores diferentes. Empezamos polo de cor lila. Atentos. Mirad o que imos facer con el. Imos agora co globo de cor verde. Unimos os dous globos. Mirade ben como o facemos. Facémoslle varios nós. E xa temos unha flor. Globo. Ola, Antón. Ola, Lúa. Tes unhas flores moi bonitas. Moitas grazas, Lúa. Ves do hospital? Sí, Antón, veño do hospital. Onde está Pelouro? Estará xogando cos seus irmáns, Xan e Iria. Xa case é hora de xantar, han de estar a piques de vir. Aí ven o amigo Moncho no seu monopatín. Hola, Iria. Hola, Xan. Hola, Moncho. Cada vez andas mellor nun monopatín. Sí, és un rapaz pegado a un monopatín. Gústame iso. A min gustaríame moito aprender. E Pelouro, onde está? Foise con Roy. Andan case sempre xuntos. Sí, é un rapaz pegado a un marciano. Roy. De onde sacaches ese nome? Roy. Non o entendo. Chámanme todos así, por que será? Menos, a comer. Comer. Sí, Pelouro, comer. Iso sí que é unha boa cousa. Os Axóuxeres. Corta e debuxa. Hoxe imos xogar con elementos que podedes atopar facilmente paseando polo campo. Non tedes máis que recoller ervas e follas de cores e formas diferentes, pétalos de distintas flores e ramiñas e plantas de todo tipo. Unhas longas e delgadas, outras redondas, unhas grandes e outras pequenas. E con todos estes anaquiños de plantas xa podemos empezar. O primeiro que imos facer é poñer un papel azulado moi bonito para facer o fondo do mar. Sobre este papel, empezamos a colocar erviñas e fieitos que converteremos en algas mariñas. Unhas serán de cor verde,
e outras de cor parda e vermella. As mesmas que atopamos nas algas do mar. Colocamos os anacos de plantas de especies e tamaños variados na parte de abaixo do cadro. E así, con moito cuidado, poñendo as diferentes herbiñas, imos facendo o fondo mariño. Unha vez que rematamos coas algas, seguimos co resto do debuxo. Con dúas folliñas, facemos a cola. Con outra folla máis longa, facemos unha aleta. E con outra folla igual, facemos outra aleta. De seguido, con outras follas máis grandes e dunha cor máis viva, facemos o corpo. Cunha folla redondiña, facemos a cabeza. E cunha folla pequena, facemos unha aletiña. Cunha herbiña, facemos a boca. E por último, cun pétalo de flor branca e un anaquiño de herba escura, colocamos o ollo. E xa temos un peixe nadando polo fondo do mar. Moncho. Non vexo nada. Hola, amiguiño. Veña logo, unha vecina. Os Axóuxeres presenta... A herba de namorar. E con este alo van 3 dúcias de tarriños. Recórdoche que no mundo máxico a venda de feitizos está prohibida. O rei dos trasnos debera de sabelo. Este é un caso de forza maior. Herba de namorar. Na máis crece no solsticio de verán e hai que aproveitar agora para dar abasto á demanda de todo o ano. Herba de namorar. Pataqueiradas. Diso nada. É infalible. Unhas pinguiñas nos ollos da persoa amada e o seu amor está garantido. A ti tamén che había vir ben unha repuxondiña. Dixi que non ten remedio ninguén furros. Canto me gusta que estea sempre de bo xenio. E xa que falamos de mulleres con carácter, pediuche que veñas suplicarme que regrese á casa. Non me fagas rir, anda. É que non me bota de menos despois de tanto tempo. Non fala de min. Ata me estou poñendo a réxime. Que máis podo facer? Traballar. Iso sí que non... Non podo creer. Non será unha broma. Convida a casa.